Pero hoxe a cousa non vai de picante suave. Será Hilda capaz de probar algúns dos chiles máis picantes do mundo? Ímolo ver. Boas tardes. Teño que dicir que a miña lingua non funciona como normalmente, porque sigue habendo aquí, vamos, lume, porque isto é esta ruxa, e teño aquí a Joaquín, que tienes o que faz salsas con todo isto. Sí, facemos salsas picantes galegas, ben picantes, dende pouco picantes ata... fatal. E a que se lle bota? A que se lle botan? Pois bótaselle a todo, en verdad. Dende unha pizza, unha burger, un guiso, unha sopa, eso depende de tal, pero unha vez que os probas non podes parar, Pero que eu teño a lingua agora mismo, incluso os beizos, aí con, parece que teño formigas, que teño todo, isto é normal. É normal, porque a capsaicina que teñen os pementos, que o poñen activo, que fai que nos pique, iso repártese por toda a boca. Por toda a boca, a saliva, repártese por toda a boca e empeza a picar por todos lados. E despois vai por todo o corpo. Despois vai por todo o corpo, só que non temos células de dolor por aí abaixo, non doe tanto. Igual mañá sí que pode que doa un pouquiño. E, por exemplo, eu antes provei este, que a verdade este foi moi lixeiro, e despois, se non recordo mal, o que me está facendo agora esta sensación é un... non sei se era este ou este. Sí, eu creo que o piquín este, que xa son 30.000 ou 60.000 na escala Scoville. E agora o que vamos probar dos máis picantes do mundo. Que isto xa é, se estes son 30.000, 60.000, estes son 700.000, 800.000 e ata 2 millóns e pico. O sea, unha burrada. O sea, dos máis picantes do mundo. Os máis picantes do mundo, non dos máis picantes, son os máis picantes, non hai moita cousa que pique máis que isto. Ti gustache? A min gústame, sí, en pequenas proporcións, porque son chiles moi ricos, teñen un aroma moi rico, moi frutal e demais, pero a min gústame na súa proporción. A verdade é que gústame un pouquiño menos, pero hai moito público para isto, en verdade, Atreves a probar algún? Sí, vamos probar un. Por exemplo, Nin aínda me pica. Por exemplo este, o Trinidad Moruga Scorpion, que non é o máis picante, pero xa lle dá ben, que ten aroma a chocolate. Aroma a chocolate, a ver. Cada chile ule dunha maneira distinta e sabe dunha maneira distinta. Vou probar un cachiño, porque eu, aínda que fabriquemos salsas picantes, a xente se pensa que pero ti aguantas moito non sei que. Eu aguanto, son humano, igual que os demais. Vamos, A ver, ración. Que estes tardan un pouco en subir. Chaval! Non morras en directo. Ai, mi madriña. Eu non me atrevo, eu non me atrevo. Pobriño. Isto levanto alma, Dios mío. Madre de Dios. Para que te metes, ó? Bueno, pois con esta reacción deixámovos. E viva o picante. Viva Adriña,